¿Qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos un miércoles más a Vigo a Debate. En esta semana previa al 1 de mayo vamos a poner sobre la mesa las principales preocupaciones que tiene la clase trabajadora. Para eso hemos reunido a los 3 sindicatos más importantes de nuestra ciudad aquí con nosotros en los estudios de Televigo. Alberto González, secretario comarcal da CIGA, moi boa tarde. Hola, moi boa tarde, Pablo. Empezamos por ti. Quería preguntarme cómo afronta CIGA este 1 de mayo. Bueno, pues para nós é unha xornada que aparte unha xornada de celebración e de memoria, no, do que aconteceu en Chicago fai 100 e pico anos cando mataron os traballadores pedindo, bueno, pues a xornada de 8 horas, pero tamén unha xornada de reivindicación donde nos entendemos que estamos vivendo unha situación, a clase traballadora en xeral, moi mala, e entendemos que nos salimos á rúa para exixir pues, un cambio de políticas, ¿no? E con emprego de mellor calidad, con salarios mellores e sobre todo con unhas pensións dignas, e entendemos que non está acontecendo hasta este momento, e por eso entendemos que a función dos sindicatos e do noso sindicato en particular, aparte de reclamar melloras nos centros de traballo, é salir á rúa, mobilizarnos e exixir dos diferentes gobernos, no? Tanto do español como galego, un cambio de políticas. No? O luns, de onde saídes, como é a mobilización, a manifestación? Salimos ás 12 da mañá da Dobrada e acabaremos na Porta do Sol. Monse Carrera, secretaria comarcal de Comisións Obreras, moi buenas tardes. Buenas tardes. Como plantexa Comisións este 1 de maio? Nos, en principio, como dice Alberto, tamén hai que poñer en valor de onde ven este día, que é o día noso, o día do movemento obreiro, e despois nos vamos a separar en dúas partes. Primeiro, poñer en valor todos os logros que conseguiu nestos últimos anos o sindicato, e a maiores tamén temos a parte reivindicativa con un eslogan claro: subir salarios, baixar precios e repartir beneficios. A cita da movilización de comisións, Sí, onde? Sí. Ás 11:30, vía norte, e acabamos abaixo na Xunta. Ernesto Fontanes, de UGT, moi buenas, bienvenido. Boa tarde. Bueno, como plantexa UGT este 1 de maio? Pois, como é unha manifestación, como dixeron ambos os dous compañeiros, non? Que hai un precedente, non? Histórico, de celebración e tamén de reivindicación, non? Nese sentido. A nosa manifestación é unitaria neste caso, ambas organizacións, comisións, UGT, UGT Comisións, pois sairemos de Vía Norte e remataremos en Concepción Arenal. Os lemas que temos son, como se dixo fai un momento, é subir salarios, baixar precios e repartir beneficios, non? Entre outras cuestións. Ben é certo que hai que poñer en valor os logros alcanzados por parte da nosa organización nestos 4 anos, pero queda moita tarefa todavía por alcanzar. Obxectivos. Agora que falades de logros, quería preguntarvos os tres cales teñen sido eses logros por parte dos sindicatos en materia de traballo. Pois nós somos moi pesimistas cos logros, por decirlo así, entre comillas, que se fixeron durante estes anos, todo o contrario. Nós, como sindicato, esperábamos moito máis dun goberno de esquerdas, un goberno que se di de esquerdas, dun goberno español. Da Xunta de Galicia xa non esperábamos nada, porque ven demostrando ao largo da historia de quen a quen beneficia, pero sí entendíamos que este goberno de esquerdas progresista, ou así se chaman, no? Que debería haber feito unha serie de cousas que non fixo e se quedou moi corto. No? E como xa temos debatido en algunha ocasión, nós somos moi críticos con diferentes leis que foron aprobadas, como foi o tema da reforma laboral, a reforma das pensións, e creemos que o goberno non solamente foi moi laxo, sino que eu creo, desde o noso punto de vista, que nos engañou. E nos engañou no sentido de que falou de facer derogacións das diferentes leis que foron aprobadas polo Partido Popular, e o único que foi, desde o noso punto de vista, mover 4 marquitos e pouco máis. E nós entendemos que se quedou moi corto, e a máis creemos que non está sendo suficientemente enérxico con sectores empresariales e que están sendo moi duros e nos están afectando, eu creo que aí podemos estar de acordo todos os sindicatos, nos están afectando a clase traballadora en xeral. É indecente, por non decir pornográfico, os beneficios que están tendo a banca, os beneficios que están tendo as enerxéticas e os beneficios que están tendo as grandes cadenas de alimentación, e nós entendemos que o goberno español algo ten que decir e algo ten que facer, que para eso os votamos, non? Sí.
Bueno, sí. Bueno, eu, desde a parte que me toca representar, neste caso a Unión Xeral de Traballadores, lóxicamente, bueno, respetando o que dice Alberto, non coincidindo totalmente, pero sí parcialmente en algunhas cuestións, está claro que cando un se senta a negociar, nosa organización, neste último proceso, nesta legislatura concretamente, pois sentámonos a negociar, non? Con o goberno e ca patronal. Pero sí é certo que é difícil, cando te marcas obxectivos, alcanzar esos obxectivos. Pero o que non se pode poñer en dúbida é o avance importante que se deron nestes 4 anos, produto dese diálogo social. Claro que os obxectivos totalmente non se alcanzaron, pero, bueno, hai datos que están aí. É dicir, o crecemento do emprego, é dicir, e da contratación indefinida, neste caso, que era en torno ao 9,5, 10% dos contratos que se facían nun mes, e agora estamos no 47% no ámbito estatal e no 38% aproximadamente en Galicia, non? A subida do salario mínimo interprofesional, que nesta legislatura, concretamente, por referencialo no tempo, pasou en torno dos 635 euros aos 1.080 euros. Efectivamente, nosos obxectivos eran un pouco máis ambiciosos nese sentido, porque nós o que queríamos era que se cumplise este ano concretamente, falando do salario mínimo interprofesional, o 60% da media da renta das persoas, e iso suporía aproximadamente uns 15.160 euros o ano. É dicir, non os 1.080, senón estaríamos a falar de 1.100 e pico, 1.140 aproximadamente euros. Pero aí estamos, non? Efectivamente, a reforma que foi negociada con ambas as dúas organizacións supuxo un cambio nese sentido, non? Real, é dicir, hai datos que así o confirman, non? Ben é certo que hai outras cuestións que reivindicamos concretamente neste 1º de maio, que é o tema do despido, a indemnización do despido. A reforma do PP no ano 2012 puxo os dereitos dos traballadores e traballadoras patas arriba, non? E temos aí pendente esta cuestión. Por exemplo, que a indemnización de despido ten que ser con arreglo, ten que ser reparatoria e disuasoria, e con a reforma do PP se convertiu en unha salida fácil para despedir as persoas de maneira máis barata, en definitiva. É dicir, hai moitas cuestións que nos moven este 1º de maio, e, lóxicamente, ten que haber un cambio nese sentido de reparto de beneficios, de subida de salarios. Temos pendente un acordo donde non están os sindicatos nacionalistas, pero sí estamos nós, que é un acordo nacional de negociación colectiva para establecer unhas bases que recollan os incrementos de salario, e sobre todo nestes contextos nos que estamos. A parte patronal se nega a sentarse, pero nós temos o obxectivo moi claro, ou hai acordo de negociación colectiva ou habrá reivindicación, confrontación, sector por sector, empresa por empresa. Vamos. A maiores do que acaba de decir Ernesto, temos que decir que os sindicatos UGT e comisións tamén participamos na Lei Rider, na Lei do Teletraballo, na modificación para as empregadas do fogar, plan de igualdade necesario máximo, rexistro salarial, e todas estas políticas que se levaron a cabo protexeron fixemos un estudio de máis ou menos 18 millóns de persoas. 10,5 os pensionistas, os que lle subiu a pensión un 8,5, 2%, 2 millóns que lle afectou a subida do salario mínimo, 3 millóns estamos falando do que lle afectou aos empregados públicos, 2,5 millóns que nos encantaría, polo que xa estuvo comentando o compañeiro,
tamén adverte os traballadores e traballadoras que nunha media dun 5% de subida. Entón, isto é a parte positiva que tamén temos que comentar, que vamos a poñer en valor estes días, e sin quitar esa parte tamén que acaba de decir Ernesto, de que hai cousas, e Alberto tamén, que hai cousas que hai que mellorar e que seguir loitando por elas. Logo iremos con elas. Quería preguntarvos se temos deixado atrás o COVID, non? A COVID. Sobre todo no tema de que durante a COVID implementáronse o ERTE, ese mecanismo de flexibilidade para as empresas a hora de despedir ou por ter os traballadores na casa cubertos, como quen di, pero que tense extendido tamén agora que xa parece que tense superado. Non sei, nese sentido, cantas empresas temos todavía que botan man dos ERTES? Nos ERTES de COVID ahora non nos constan, pero sigue habendo ERTES. De feito, a nos o que si decíamos en aquel momento que aproveitando os ERTES, moitas empresas fixeron tamén o agosto. Aquí se colleu e se xustificou o ERTE como unha medida para salvar a clase traballadora e non foi certo. Nos entendemos que o ERTE aquí por parte de unha parte importante da patronal se aproveitou para sacar beneficio desta situación e donde a explotación e a situación laboral dentro dos centros de traballo foi bastante, vamos a decir, mala. De todas formas, eu quería facer tamén algún tipo de comentario sobre o tema dos grandes avances, bueno, os avances que os compañeros están comentando, é dicir, cando se fala de reformar o tema da situación de despido, a mí me gustaría comentar que eso era parte do que reclamábamos todos, non solo todos, cando decíamos da derogación da reforma laboral, e na famosa derogación da reforma laboral, que desde o noso punto de vista non se fixo, iso quedou intacto. Eu creo que isto non se vai facer xa, desgraciadamente, ojalá se faga, pero non se vai facer xa, porque esa era a oportunidade. Había unha oportunidade de ouro que na derogación da reforma laboral podería deixar a situación de persoas que son despedidas pois coa situación anterior e non pasar o que pasou, e creo que agora, despois desta reforma, vai ser moi complicado excepto que haxa movilización que se cambie. E tamén comentar que o tema dos salarios, decir que está moi ben, de feito, sempre hai que negociar para chegar a melloras salariales, pero casualmente decir que ali nas zonas ou nos territorios onde há máis conflictividade, máis folga e máis actividade sindical é onde melloran máis os salarios. E poño, por exemplo, que no total da media do Estado español a subida salarial por datos oficiales son dun 2,78%, no caso do País Vasco foi un 5,07% e en Galiza foi dun 4,76%. É dicir, e aparte, se vemos tamén por xornadas de folga, vemos que onde máis a segunda comunidade, o país, no noso caso, que hubo máis xornadas de folga foi en Galicia, de todo o Estado español. Quer dizer que, por sorte ou por desgracia, moitas veces as melloras non só ven dado, que ao final hai que sentarse e negociar, eso non poñemos en duda, pero si é certo que ten que vir precedido de movilización e de conflicto se queremos chegar a avances. E iso é para nós un lema e unha teima que os feitos eu creo que nos dan a razón. Sobre o salario mínimo, só quería comentar un tema. É certo que subiu o salario mínimo interprofesional, pero tamén non é menos certo que o compromiso do goberno español, non dos sindicatos, do goberno español, era chegar ao 60% do salario medio. E iso xa foi un compromiso xa do anterior goberno, é dicir, que é a Carta Social Europea, e o día así, e o goberno está, eu creo que pouco a pouco, facendo pequenas subidas, e subidas un pouco para tamén lavarse a cara. Nos o que exiximos é que cumpla ese 60%, non solamente nos salarios, sino tamén as pensións, porque as pensións, se non actualizas, se non dignificas as pensións mínimas, veremos como seguiremos vendo como a situación de futuro dos futuros pensionistas vai ser cada vez, vai ir a peor, vamos. Estamos en debate, podemos contestar, o sea que non hai problema. Non sei o dos ERTES. Sí. Durante a COVID demostrouse que os ERTES eran unha figura positiva para que os traballadores e as traballadoras non perderan o seu emprego. Neste momento si hai os ERTES por motivo COVID son mínimos, si hai por outras circunstancias, e un exemplo témolo aquí nesta cidade e demais, que é o tema de Ganomagoga.
nun principio se estaba a falar, que estamos os dous sindicatos, se estaba a falar, a intención era coller e aplicar un ERE extintivo, despois de ver as características da empresa que teñen a nivel industrial futuro, co produto que realizan, agora mesmo se cambiou por un ERE, por un ERTE, e se está buscando unha empresa que lle dé cabida a ese futuro, a ese plan de futuro, con un plan de futuro e que manteña o emprego. Ernesto. Sí, bueno, vamos a ver, efectivamente, como decía Albert, yo coincido parcialmente con algunas cuestiones que él manifiesta, pero parcialmente, ¿no? Es decir, a ver, aquí podemos hablar del compromiso del gobierno como de otros gobiernos, de este y de otro, o de otros gobiernos, y si hacemos memoria, hemos visto compromisos, ¿no? Mejor dicho, compromisos anunciados y que nunca se han materializado, y que llegado un momento lo que se hizo fue lo contrario de lo comprometido al conjunto de los ciudadanos. Pero también habrá que ser justos y reconocer que efectivamente a lo mejor todo no ha sido al 100%. Pero bueno, negar que ha habido un avance y que ha habido negociación para alcanzar esos objetivos, los nuestros, en este caso, los de la Unión General de Trabajadores, junto con comisiones obreras, bueno, pues el que no quiera ver la realidad, pues oye, pero es así. Con respecto al salario mínimo interprofesional, es decir, nos hemos quedado a las puertas, y hablo de este año, de alcanzar ese 60% de la renta media del conjunto de los trabajadores y trabajadoras. Es decir, estamos hablando de 1.140 euros o 130 mes, y nos hemos quedado en los 1.080. Y después negar que efectivamente, que de alguna manera, que no ha habido un avance en los derechos sociales y en la mejora del empleo, pues bueno, yo, ¿qué quieres que te diga, Albert? Es decir, nosotros tenemos claros los objetivos. El objetivo para vosotros y para nosotros es del 100, pero hay otros que gobiernan, ¿verdad? Y hay que sentarse. Y habrá que negociar y también reivindicar. Pero bueno, si hacemos historia, y hemos salido y tendremos que seguir saliendo a la calle, seguro, para reivindicar, dime tú, en dónde habéis estado, ese objetivo del 100, ¿dónde lo habéis conseguido? ¿Vale? Pero bueno, sí es cierto que en ese sentido, pues bueno, hay cuestiones como para nosotros que eran vitales, ¿no? Dentro de esta reforma que hemos firmado, que era el tema del despido. Pero no hemos renunciado, nosotros seguimos negociando. Es más, la Unión General de Trabajadores el año pasado presentó ante el Comité Europeo de Derechos Sociales, que previamente también lo había hecho Italia, una demanda con respecto al tema del despido, porque entendemos que el despido en nuestro país vulnera un derecho casi diría constitucional, ¿vale? Casi diría constitucional, porque tiene que ser reparatorio y disuasorio, y tal como se ha concebido la reforma del Partido Popular en aquel momento, en el 2012, vulnera esas dos cuestiones. Y nosotros, claro, que nuestro objetivo es un objetivo que tenemos claro y que no vamos a renunciar a ello, ¿vale? Y es llegar a los 45 días y además que sea un elemento disuasorio, porque también están los salarios de tramitación que se cargó esa reforma del gobierno del Partido Popular. Y evidentemente no tenemos techo, es decir, porque si no, si tuviésemos techo en nuestras reivindicaciones, dejaríamos de reivindicar el año que viene y el año siguiente, ¿no? Pero nosotros estamos en esa línea, y estamos en la línea, efectivamente, de que las empresas se sienten con ambas organizaciones a establecer un acuerdo nacional para la negociación colectiva. Porque la negociación colectiva para nosotros es vital, es una manera de minimizar los efectos que estamos padeciendo el conjunto de los trabajadores y trabajadoras de este país con la subida de los precios, pero también es una herramienta para nosotros para que sí, a través de la negociación colectiva, las empresas que ganan dinero repartan beneficios y reconozcan el esfuerzo
de esa masa de capital, que es la más importante, que son el conjunto de los trabajadores y trabajadoras. Y en este país, claro que habrá empresas que no ganan dinero, ¿vale? o que tienen sus cuentas equilibradas, pero en este momento, con lo que está padeciendo el conjunto de los ciudadanos y ciudadanas, ¿no? Es decir, con esos incrementos brutales cuando vamos a hacer la compra, donde los productos, en algún caso, han subido un 200%. Y eso, las personas que salen a la calle o que tienen que pagar un alquiler o que tienen que comprar una vivienda con la subida de hipotecas, etcétera, lo estamos viviendo, lo están viviendo, ¿no? Y una manera de repartir y reequilibrar eso es a través de la negociación colectiva, bien para los incrementos salariales, pero también para repartir esos grandes beneficios que tienen muchas empresas en este país. Sí, eu, sobre o tema da mellora do emprego, niego a maior. E niego a maior porque cando se di que se crea máis emprego, e creo que o temos debatido entre os tres máis dunha ocasión, cando se fala de que se crea máis emprego, se está falando dos fixos discontinuos e se está falando dese cambio para fixos discontinuos. De los fijos. Dos fixos discontinuos. E os fixos discontinuos foi un cambio que hubo por os que se está dicindo hai moito máis emprego fixo e menos precario, cando todos sabemos que o fixo discontinuo non deixa de ser, en moitos casos, traballadoras que traballan 2-3 meses ao ano, unha semana, ou que sexa, e te volven a chamar. Tes a seguridade que te volven a chamar, pero estás nunhas condicións de precariedade moi grande. E iso está acontecendo a día de hoxe. E iso non se pode agachar detrás dunha estadística ou detrás de... o goberno pode dicir misa, pero a realidade diaria é a que... E podo dar uns datos, falabas antes dos datos que se está baixando o paro, que está... Eu solamente vou dar datos da última EPA, porque a EPA é a que... Os datos a paro, a xente que tamén son fatales, pero vamos a dar o dato da última. 4.200 persoas ocupadas menos que ao inicio da pandemia. Falo da comarca de Vigo. Falo de Vigo, concretamente. Non, a comarca de Vigo non, porque aí pasou pola cidade. 4.200 persoas menos. E 11.000 persoas menos traballando a día de hoxe que no inicio da anterior crise, 2009. Quero dicir con isto, está claro que se pode avanzar, está claro que nadie vai negar que pode haber avances, pero que non pode haber, e por parte do goberno, maquillar información como dicindo aquí non pasa nada e todo isto vai a mellor, porque eu escoito, como todos escoitamos, a ministra de Traballo cada vez que salen nos medios de comunicación e pouco menos que este país é jauja, e non é jauja, e senón salgamos a calle e veamos o que está pasando. É certo que a inflación e sobre todo os produtos de primeira necesidade que o goberno non está metendo man, como decíamos antes, metendo man, que tería que meter man ante a especulación que están facendo as grandes cadenas alimenticias co tema e está empobrecendo unha parte da población, pero tamén eso engadido a situación de deterioro nas condicións laborais que ocorren nunha gran parte da población. Non só na comarca, non só en Galicia, falo de todo o Estado. E ante eso hai que tomar medidas contundentes que vayan contra eso. Sabemos que as presións son moi grandes por parte da dereita, por parte do empresariado, pero se o goberno non fai política realmente de esquerdas, xa sabemos o que temos aquí, en Galicia. E copiar políticas de dereitas non van a ningún lado, non van a ningún lado. Está claro que para o noso goberno tiña que haber feito moitas máis cousas das que dixo. Tope de nos poñemos de tope o CEO. Está claro que non vamos a chegar ao CEO, pero sí está claro que unha cosa é non chegar ao CEO e outra cousa moi diferente é que as poucos cambios que está vendo que se disfracen como se fora a gran maravilla. E todos sabemos, e todos reconocemos, porque temos arredor nosa, que esa realidade non estamos nun paraíso. Se non preguntamos a xente da calle, os traballadores, compañeros e compañeras dos centros de traballo, as súas condicións. É certo que na negociación colectiva podemos mellorar eso, pero como decía antes, eso tamén va ter unha consecuencia, que é haber máis conflictividade para que se consiga, porque se non hai conflictividade non se van a conseguir melloras nos postos de traballo. Yo lo digo porque Alberto, cuando se dirige a mí, con cariño, da la impresión de que yo aquí estoy para defender el gobierno. No. Es decir, que quede claro. Es decir, yo estoy hablando de donde ha estado la organización que representa, los acuerdos que hemos firmado. Después, el cumplimiento de la norma recae sobre quien contrata, Alberto. Es decir, si hay abusos, que los ha habido y los seguirá habiendo desgraciadamente en la contratación, en el modelo de la utilización del contrato, eso no depende del acuerdo
en sí mismo que hemos alcanzado las dos organizaciones. Depende de, efectivamente, que las empresas no pueden, tienen que cumplir la ley. Y si los contratos tienen que ser fijos y no discontinuos, serán fijos y no discontinuos. Porque está establecido claramente en esa reforma. En esa reforma está establecido concretamente. Pero también, como sabemos en el país en el que nos movemos, tanto en Galicia como fuera de Galicia, la utilización fraudulenta, vosotros la conocéis como nosotros, ¿verdad? El contrato de obra-servicio, que no lo hemos cargado, afortunadamente. Y eso no es eso es de esta reforma, porque eso viene mucho más atrás de otras reformas laborales habidas en este país, ¿vale? Y era una bolsa de precarización de la relación laboral. Eso no lo hemos cargado en ese acuerdo, ambas las dos organizaciones sindicales. Por lo tanto, quiero decirte que en ese sentido, quien tiene que cumplir la ley es quien contrata, y quien tiene que hacer un uso correcto de la contratación es quien contrata. Y si efectivamente, como sabemos que se dan una utilización fraudulenta de la contratación, tendremos que actuar, habrá que actuar en ese sentido. Para rematar esta primeira meta de Monse. Vale. É moi interesante o tema dos fixos discontinuos. Primeiro, cando se ven os datos do paro na prensa, sabemos que primavera-verán suben, non? E despois outono e a partir de aí baixan. Cando é fixos discontinuos, non vai, despois de estar o contrato enriba da mesa do fixo discontinuo, non vai a estar nin na subida, nin vai a estar na baixada, vai a quedar a pré. En relación aos datos, xa que falaches do 2019, dúas fotos fixas. 2019, cantos eran os fixos discontinuos? 1,7%. 2022, foto fixa tamén, canto é no 2022 os fixos discontinuos? 3,5%. Contratación 2022 indefinida. Tempo completo 77%. Parciais 18% e fixos discontinuos un 4,9%. É dicir, esta publicidade negativa que está saindo da dereita en relación ao tema dos fixos discontinuos é exagerada vendo os tantos porcéns e a maiores tamén están en contra das estadísticas cando as estadísticas son as mesmas que utilizaron eles mentre estuveron no poder. Entón, démoslle, por favor, que nos, igual que falamos cando é a xornada parcial, o que queremos é que o traballador, se está a xornada parcial ou fixo discontinuo, sexa de forma voluntaria, cando sabemos que non é así en moitos casos. Eso é outro tema. Pero, en relación ao número de traballadores en esta situación, hai máis fumo do que de verdad nos dicen os datos, e é unha ferramenta que están utilizando día sí, día no, e a base desa ferramenta non é a que les din. Enseguida retomamos, temos que facer unha pausa porque creo que os dous queredes continuar con este tema. Volvemos enseguida.